Ola, que tal? Veño aquí a ensinarvos o resultado dun ano con coche eléctrico. Vale, o 6 de decembro de 2024 fixen un ano co coche, estamos a 18 de xaneiro, ten 128.679 km, creo, compreno con 109.000 e pico, o sea, fixe uns 18.000 km máis ou menos. O sea, eu compreino con este kilometraxe e demais para máis ou menos optimizar o tempo de garantía, é dicir, expira o xullo de 2027 a 160.000 km, entón dame para facer 15.000 km anuais, que máis ou menos é o que fago eu para ir ao chollo e disfrutar os fines de semana. E evidentemente, canto máis kilómetros tiña, máis barato era e máis probado está. A ver, son diferentes cousas que fixeron ir a por un coche así. Veño aquí a falar de aforro estimado nestes 15.000 km, gastos que me deu e que decir, que máis era? Experiencia de uso, vale. O aforro son uns 1.000 euros, máis ou menos cada 1.000 km. Habría pagado 1.800 euros, máis ou menos en gasolina, e a electricidade paguei 600 e pico. Evidentemente, se faz viaxes é máis, pero bueno, que tampouco é un problema, o que cunde é cargalo na casa. Os gastos que me deu, pois o coche veu con un sensor de temperatura roto, o sea, en algún momento en Bélxica lle cambiaron o sensor de temperatura o cristal do parabrisas, que vai aí o sensor de temperatura, non o puxeron ben, jodeuse, e eu collín o coche, non me din conta, o tío non se fixo cargo, e tuven que pagalo, foron 51 euros, tampouco foi a pérdida, o sea, de feito viñeron ao traballo, cambiaronmo e santas pascuas. Teño o cristal de atrás roto, pero iso tendrei que meterlle o seguro. A única inconveniente é que non me vai a luneta térmica, pero bueno, tampouco é algo imposibilitante para conducir, porque por a luneta atrás non se mira nada, o sea, é un coche moi alto de atrás. Bueno, non é que sea alto, sino que non dá gran visibilidade, entonces pois está aí. Deme un problema nas rótulas e suspensión, si é verdad que deu bastantes problemas. O sea, non gordos, non gastei un euro neles, pero si é verdade que dices, bueno, non sei se normal, o sea, eu realmente o único coche que tiven foi o Saxo e nunca deu un problema, pero claro, non é comparable. Na rótula dianteira esquerda de dirección fixo o ruído mítico de Camabella, ao girar, o sea, un ruído moi cantoso. E o que fixen foi coller unha xeringa con grasa de litio, grasa de rodamentos, metinlle dentro, mande santo, calou, non volveu a aparecer, señal, 0 euros. Na rótula esa a dereita, si, perdón, dixen dereita, non? E na esquerda empezou a facer un ruido, un clac, ao girar, clac, clac, bastante desmontante, o sea, parecía que se descaixaba o coche. Pero dixen, bueno, vamos a esperar a ver que pasa, se vai a máis ou non. Parou. Dixen, bueno, pues ya está, non? E ya está, o sea, non volveu a... Supoño que é un problema que sale coas dilatacións, dependendo da temperatura do tempo. Ahora que estamos en inverno puro, debe ser que está todo tan construído, que ten tanta holgura, que igual non fai, non sei que é. Teño aí uns créditos de Tesla, seguramente antes de que expiren os gastarei e cambiarei os brazos e a tomar por culo. Pero iso. E atrás, na suspensión dereita traseira, fai tamén moi leve cando arrancas hacia dentro e hacia atrás. Supoño que serán destes brazos de dirección, de suspensión auxiliares, que unen uns con outros e dan estabilidade á suspensión, porque cada vez que mollo o coche para, e de feito provei a darlle con un spray de grasa tamén e estuvo sin sonar durante un mes. Pero bueno, eses son os problemas que me deu. Sabedes que en un ano e 15.000 km só gastei 51 euros en reparacións. Está bastante ben, de feito teño sorte, toco madeira, estou aquí, tades con un árbol de trípode, que tive menos problemas, e espero que sexa así, que un dos novos. O sea, eu sempre dixen que máis vale coche con problemas conocidos que coche con problemas novos que coñecer. E nada, respecto á experiencia de uso, pois cargar
Si é verdade que os coches de hoxe en día fan máis kilómetros que este, pero bueno, este faime 220 kilómetros por autopista, que cuadran con esas 2 horas, parar cada 2 horas ou parar hora e casi, bueno, sí, 2 horas, depende da velocidade, evidentemente. E bueno, me vale suficiente, ao fin e ao cabo eu tampouco sou unha persona que faga moitos viaxes, ni me molesta parar, sinceramente, aí xa depende de cada un. E nada, perfecto, eu, por min, é o meu primeiro coche. Non sei cando vou estar con el, pero teño tanto cariño que eu creo que xa non me vai ser imposible. Pásame igual que coa moto. A moto tamén dixen cando rompese que iba a desfacerme dela e non foi así. Ao fin e ao cabo partín en dúas e fui capaz de... Tiven que reparar, o sea, teño tanto cariño que tiven que reparar e o coche está igual. Teño tanto cariño que, non sei, me estarei toda a vida. O lo que dure, non sei, que iso, o sea, e nada, perfecto, por min estou contento con el. E que máis podo contar? Que vos animo, dentro das vosas posibilidades, a que vos pasedes a mobilidade eléctrica, non só por aforro e por comodidade, sino polo medio ambiente. O sea, si é verdade que sí, nos primeiros anos contamina moito fabricar un coche eléctrico, pero co uso, iso sí, usadeo, vais amortizando. E se podedes comprar usado como fixen eu, xa tedes o coche amortizado medioambientalmente e simplemente iso, o sea, é o mellor que podedes facer. E realmente non hai problema nun coche usado, xa está desvendo. O sea, este coche ten 5 anos e 100 e pico mil kilómetros. Está aí. De feito, diría que é máis conveniente comprar que un coche a combustión usado. Un eléctrico usado é mellor que un combustión usado. Bueno, quixen facer un vídeo corto, sin cortes, fácil de editar, porque non me dá la vida, tampouco me apetece meterme dentro dunha pantalla a editar. Entonces dixen, de feito este vídeo é a terceira vez que o gravo e estou dicindo isto diante da cámara. 7 minutos 40, así que por min perfecto. De feito o audio antes fixeno con móvil, en plan e mentres me gravaba, pero vin que gravaba ben o audio a cámara solo, a pesar de que está aquí a presa facendo ruido de fondo, pero como é un ruido blanco, é un ruido pacífico. E nada, espero que este ben a imaxe. Me está dando sol, aquí me está dando sombra porque hai unha rama. Aquí tedes a Schrödinger aí. Bueno, contar xa, non? Schrödinger, chamei Schrödinger porque eu cando comprei había unhas imaxes, vale? Unhas fotos, e nunha delas aparecía unha bolsa. Eu quería o coche con bola de remolque, porque nese momento estaba reparando a moto e necesitaba cun remolque coller e traer a moto, levala do taller. Oye, pois creoume esa necesidade, aínda que realmente agora non a uso. Dixen, que sexa un con bola de remolque. Mirei este, aparecía unha bolsa que parecía a bola de remolque, pero estaba cerrada. Entonces dixen, hostia, pode ser ou non pode ser? E compreino así, sin saber si era ou non era. Foi unha locura terrible, porque podía ser unha bolsa sin nada dentro, pero chegou e abrimos a bolsa e efectivamente era a bola de remolque. E entonces por iso yo chamei a Schrödinger, porque ata que eu abrise esa bolsa non sabría se a bola estaba ou non estaba. Estaba e non estaba ao mesmo tempo. Entonces é Schrödinger. Espero que vos gustase este vídeo. Se podedes ir pola mobilidade eléctrica adiante, e veña, mirámonos no seguinte, que non sei cal será, pero algo será, seguro, sí. Porque se ata agora estiven gravando, malo será que dentro de nada que non volvo a sacar algo. Veña, chao.